Estamos en el aire. Bueno, que tal? Ben, a ti que tal? Bastante ben. Bueno, pois que nos vas a Bueno, explicar? quero comentarvos que levamos desde as 4 da tarde bebendo crema de orujo a kilos nunha cafetería bar Ti ves o mesmo que a min? Porque eu por aquí vexo un cape, pero ali hai dúas cabezas de capelé. Que son tres en Que total. pasa? Va, cheus. Vamos a analizar o tema. A ver, os de grabación que se calen, vale. Fai un pouco Ahora. acabamos de vivir a experiencia de un noso compañero José Manuel Piñeiro, vale, José Manuel, de que estaba lindo das moles. O armario, para os que non o sepan, é un utensilio que se utiliza nas habitacións. É un utensilio como é Moi similar ao armario. Que con percha para poder colgar a roupa. Porque hai que ter percha. Hai que ter percha porque, mira, se non tes percha non vas a ningún lado. Porque, mira, eu, por exemplo, neste momento determinado, estou levando uns palleros da hora da moda de tipo Converse ou darse clavado, pero son é de cincha. Levante no É aire, de papel. cincha. É de cincha. Ah. Se non tes a percha, non che queda ben. Non. E de cara ao lateral. Ora, por exemplo, Gonzalo Rubalcaba, paquetón, falando por teléfono, unhas chicas. Estaba falando casi. Quítate la dedo de la nariz. Tú. Quítate el dedo de la A nariz. mí non meto o dedo, eh? A mí non faz nada, eu non fraxo nada. Meto o dedo, Eu o que queira. É que va meter así. Este o que queira. Así que eres Porque ti non, para pasar, xa non tes a normalidade. Non tes nada. Bueno, pois estamos aquí, os compañeros. Hai, en unos minutos van a salir el paquetón. Paquetón. Vai que son paquetado. Porque lévache tempo. Imos a cortar un momento a imaxe porque temos que chamar ao camión grúa para que desempaquete o pantalón vaqueiro. E que desempaquete el Do levantino, Buen desempaquetador será. Como el que la de el ciervo, que la de el será. Ti que te ris? Do seu paquetón, porque saliu do armario fulano. Saliu do armario. Hoxe, aquí vos. Vai. Saliu do armario. Dá un bico, dá un bico. Eu salí do armario, pero que é máis maricón que un, eh? Hai dous. Un maricón e dos. Vámonos poñer serios. Aquí estamos A previsión do tempo para mañá. en Boñar. A previsión do tempo para Estamos mañá. en Boñar. Sí. Hoxe é o Boñar, boñar, boñar. A previsión meteorolóxica é a de ventisca. Optamos por estar en taberna. A taberna conleva unha serie de encharcaderas, nos, que producen nos, en o noso fígado, certas tramas de cirrose que no que debemos evitar. Debemos evitar. Por eso, miña avoa recomendoume volver cara aló, non? Cara a nosa parroquia, Sofán, para, pois, facer as labores do fogar. Nós temos a nosa horta, os nosos devanditos, leitugos, hortalizos, e brotes de soia que utilizamos para prevenir os temas de cancro. O cancro é un problema revertente na sociedade e invertente en Gonzalo, porque non o ten. No. Que Gonzalo está bastante ben. Teño carraspeiras, síntoma de ventisca en Boñar. E bueno, volveremos a Galiza con ganas de chotear o esterco novamente. Recordamos aquelas labores nas cales o esterco estaba ca merda toda no que ven a ser o seo da cuadra e collías a janchela posicionándote ca man esquerda adiante da dereita, tirando da chota, non? Da chota, tirando Bueno, hacia atrás. estás peleando moito. E sabes que che digo? O cameraman de todos estes vídeos con eu. Eu. E queda pouca batería. Daquela temos que apagar. Así que Se ia acabar o vídeo. cortamos o sketch. No. Cortamos o sketch cando morro o móvil. A chota, xunta la chota, tirando. No, antes para patrocinar. Claro, hai que cortar o sketch porque senón perdese todo. Bueno, pois cortamos o sketch. Volvemos. Volvemos de seguido. Cando compremos a cisterna e poñamos las rejillas na cuadra. Este vídeo está patrocinado por Biona. Sketch. Biona patrocina este sketch. Grupo Saprogal. Como a Peiraco.